A Xunta abre hoxe o prazo para que os usuarios descarguen o bono turístico dispoñible de setembro a decembro. O Carballiño acollerá este domingo a 26ª xuntanza de convivencia familiar organizada por Special Olympics. A Agrupación Cultural Avantar celebra a súa gala en homenaxe aos 50 anos dende o seu nacemento. A Festa do Pan de Cea, que se celebra este domingo, ofrece un xantar popular con tíckets á venda. Ola a todos, moi boa noite, como están? Dende hoxe xa está dispoñible para a súa descarga o bono turístico da Xunta de Galicia. A súa finalidade é desestacionalizar o turismo e así poderase utilizar dende setembro ata decembro. Contámoslles máis. Os usuarios que desexen utilizar o bono turístico da Xunta neste 2024 poderán descargalo a partir de hoxe a través da páxina web www.bonoturismo.gal. Os beneficiarios poderán facer uso das súas bonificacións dende o 10 de setembro ata o 25 de decembro, ambos incluídos. Como novidade, cada usuario poderá descargar este ano 2 vales, polo que poderá contar cun investimento de ata 300 euros, para gozar dunha estancia o próximo outono no algún dos establecementos que se adiran. Poránse en circulación máis de 16.000 vales en formato código QR, cun importe de 150 euros, cofinanciados nun 40% pola Xunta de Galicia e nun 60% polas persoas que o soliciten. As persoas físicas pagarán, polo tanto, 90 euros para ter unha bonificación por valor de 150 euros. A iniciativa consolídase como unha proposta que fomenta a actividade fora da tempada alta e contribúe a apoiar o sector. E ademais hoxe presentouse no Concello do Carballiño a 26ª edición de Special Olympics, unha convivencia familiar para persoas con discapacidade intelectual. Así terá lugar este vindeiro domingo no Parque Municipal do Carballiño. O Concello do Carballiño acollerá este domingo, día 7 de xullo, a 26ª edición da convivencia familiar organizada por Special Olympics Galicia. O obxectivo de cada ano é o de fomentar a participación das persoas con discapacidade intelectual e das súas familias, directivos, profesionais e voluntarios, baixo un entorno de convivencia con fraternidade e intercambio de experiencias. Daranse cita a máis de 693 persoas, entre elas 244 familias e 367 persoas con discapacidade de 18 entidades da comunidade. É un día que xa forma parte da historia desta vila, na que nos encontramos pois con Eladio, digo, personalizo en Eladio, pero bueno, nos encontramos con Fadenga, con Special Olympics e con cantidad de asociacións que están a traballar a favor de superar as barreiras que van innatas a discapacidade. Simplemente dar as gracias a Special Olympics Galicia por escoller outro ano máis o Carballiño para esta xornada de convivencia, darlle as gracias por facerlle a vida un pouco máis fácil, máis agradable aos máis desfavorecidos e bueno, nada, esperemos que sea unha xornada de convivencia pois como ven sendo habitual a gusto de todos e o propio feito de convivir entre agrupacións, asociacións e familias que viven moi de cerca a discapacidade e tamén ten a potencialidade de visibilizar pois, as dificultades inherentes, como dicía o alcalde, a propia situación de discapacidade e as barreiras e dificultades con que se atopa esta xente ao longo do seu día a día e ao longo da súa vida. E nese sentido as institucións temos que tamén sempre poñer da nosa parte para
para camiñar cara a unha sociedade máis inclusiva na que esas barreiras pois tendan a desaparecer. E, dende logo, actividades como esta que permiten visibilizar as dificultades e que permiten tomar conciencia sobre as dificultades para as persoas con discapacidade, pois son moi importantes para conseguir ese obxectivo dunha sociedade máis inclusiva. Ademais dun encontro, pretenden facerse visibles e pedir melloras para as asociacións de toda Galicia. Tamén hoxe os mozos de Aspadís e do Carballiño ensinaron os agasallos que se entregarán neste evento, feitos por eles mesmos. É unha convivencia que ilusiona a moitas familias, van estar alrededor de 700 e pico persoas con discapacidade, entre persoas con discapacidade, familias e voluntarios nesta convivencia. Veñen 20 asociacións de todo Galicia, podemos dar os datos máis ou menos, aquí xa ustedes por aí, pero dicirvos que na provincia de Ourense veñen 4 asociacións, da provincia de Pontevedra veñen 6 asociacións, da provincia de Lugo veñen 6 asociacións e da provincia de Coruña veñen 5 asociacións. En total son os que suman as casi 700 pico personas que vamos estar nesa convivencia. É unha convivencia onde o que pretendemos é dar a visibilidade ao movimento asociativo de familias, porque tanto Fadenga, Fadenga Plena Inclusión Galicia, que compona 41 asociacións de todo Galicia, como Especial Olimpis, somos eminentemente organizacións familiares, organizacións sin ánimo de lucro, financiadas, eso sí, por a Administración Pública, da Consellería de Política Social, pero somos entidades de familias, todas, cada unha delas. Por eso é moi importante resaltar neste tipo de convivencias a participación e o significado que ten estar unhas familias ao frente das organizacións. É unha xornada feliz para as familias e para todos eles, entón só darlle tamén o nome das Aspadís e pois, agradecerlle ao Concello de Carballiño representado polo alcalde, á Diputación por César, pois, toda a axuda que fan para que este evento pois, sea referente en toda Galicia. Nada. Nós, por parte da Aspadís, pois, bueno, que decir, aportaremos un pouquiño de grau, de area, tamén con nosos traballos para regalarlles a todos os convidados á convivencia. Temos uns xogos populares que estarán amenizados por os voluntarios de Especial Olimpis Galicia. E nada máis, tamén, de nosa parte. Sí. Estamos moi contentos e con moitas ganas de disfrutar ese domingo, verdad? Sí. Sí. E tamén este vindeiro sábado a Asociación Cultural Avantar celebra unha gala en homenaxe aos 50 anos dende o nacemento desta agrupación. Hoxe contámoslles un pouco máis desta programación. A Agrupación Cultural Avantar cumpre 50 anos. En 1974, un pequeno grupo de mozos cheos de inquedanzas botou a andar un proxecto co obxectivo de saber máis do mundo no que vivían. Disto pasou xa medio século, polo que pasaron moitas persoas por este grupo, deixando a súa pegada. A asociación quere celebralo facendo unha gala moi emotiva, que será este vindeiro sábado ás 8:30 da tarde no Auditorio Municipal Manuel María. Este sábado, día 6 de xullo, ás 20:30, no Auditorio Manuel María do Carballiño, pois a Agrupación Cultural Avantar celebra o acto central das súas bodas de ouro, 50 anos de trayectoria cultural en defensa da cultura e do idioma do país. Contamos coa participación de asociacións da vila e tamén con artistas que teñen vencello con Carballiño, como poden ser, entre outros, de todos coñecidos, Roberto Sobrado, temos Isidro Vidal, Gabi Reboredo, tamén temos cantautores vinculados ao Carballiño, na que non sexan da vila, como o Leo de Matamá, o Leo Arremecájona. Contamos tamén cos colectivos culturais da vila, Cineclub de Carballiño, Tradicións e Búsquedas do barrio de Flores, a Asociación Fotográfica O Potiños,
toda unha serie de colaboradores, de firmas, de empresas, de casas comerciais que botan unha mau, desde o punto de vista logístico, do punto de vista económico, para que esta gala do vindeiro sábado pois sexa un éxito e sirva para conmemorar como se merece estes 50 anos de vir cultural a prol do idioma galego. A actriz Josilaje conducirá esta gala que contará coa música de Isidro Vidal, Gaby Reboredo, Roberto Sobrado e Leo de Matamá. Contarán coas agrupacións culturais da vila que participarán con creacións de homenaxe e porán en marcha a entrega dun galardón. Ernesto Atanasio, o Corcheiro. Corcheiro, unha persoa moi vinculada aos orixes de Avantar, todo un referente no que era a vida cultural do Carballiño nos 70, 80, incluso antes xa dos 70. Foi o primeiro presidente da agrupación cultural e decidimos que mellor que o nome do Corcheiro da carreira, todos de moita xente coñecido, pois levar este galardón. Vai a recoñecer este premio a trayectoria cultural tanto de particulares como de colectivos que fornecen cultura, que crean idioma no Carballiño. Aquí un convite cordial a toda a cidadanía para que se achegue ao Auditorio Manuel María este vindeiro sábado ás 20:30 horas, entrada aberta de balde ata completar aforo. Un festival, un evento multidisciplinar, moi variado, moi ameno, moi áxil, onde vai haber música, onde vai haber performance, onde vai haber actuacións de teatro. Non nos podemos esquecer de dúas agrupacións teatrais, Tiruleque Teatro e Dar Trela Teatro, que tamén colaboran nesta actividade do vindeiro sábado. Vai haber moita nostalgia, vai haber lembranzas, moitos amigos, moitas persoas vinculadas á agrupación cultural ao largo destes 50 anos de trayectoria van a acudir ao auditorio e dende aquí agardemos que sexa unha velada emotiva e conmemorar estes 50 aniversario de Avantar como realmente se merece. E tamén teremos esta fin de semana a festa do Pan de Cea en San Cristóbal de Cea. O sábado será a 10ª edición da Ruta dos Fornos e o domingo a 31ª edición da súa Festa do Pan. O Concello de San Cristóbal de Cea xa ten todo preparado para un dos eventos gastronómicos máis importantes. A Ruta dos Fornos celebrarase o sábado día 6 con 7 antigos fornos de pan de Cea. Haberá tamén ambientación musical. Dende o Porriño chega a agrupación musical San Xurxo de Mosende. Os teimosos de Villasobroso chegan dende Mondariz. Dende Castrelo do Val chega Candaira. Os amigos do acordeón Terras de Celanova e Pablo Estevez farán maxia, animación na rúa con maxia ambulante. Os tickets estarán á venda ata mañá venres día 5. O funcionamento da Ruta dos Fornos será igual que en anos anteriores. A partir das 4:30 da tarde estará un stand na Praza Maior para o cambio de tickets por pulseira máis vaso. Dende as 6:30 apertura dos fornos ata as 10:30 da noite. Celebraremos aquí en Cea a 10ª edición da Ruta dos Fornos e o domingo a 31ª edición da Festa do Pan. A Ruta dos Fornos é un evento que ano tras ano está collendo unha maior participación, pasando xa no ano anterior 2.000 participantes e que contamos este ano superalo. Trátase dunha ruta gastronómica por 7 antigos fornos de pan de Cea. En cada un diles haberá un menú de petiscos variado e tamén poderán degustar viños con denominación de orixe galegos. Este ano como novidade tamén haberá cervexa Estrella Galicia que patrocina o evento en 2 diser fornos, porque era unha demanda que tiñamos de anos anteriores e este ano por fin animámonos a poder poñer cerveza. Pecharase a Ruta dos Fornos cun concerto dun grupo de versións e cunha disco móvil hasta altas horas para que a xente poda disfrutar dunha xornada festiva e de lecer nun entorno diferente e moi bonito que é o Casco Antigo de Cea
na que, ao ser unha festa que empeza xa por a tarde, a participación pois é moi variada, desde familias hasta xente nova, xente maior. Entonces, bueno, animo a todo o mundo a que veña a cea o vindeiro domingo 6 de xullo, porque seguro que a festa que lles gusta. Este vindeiro domingo, día 7, San Cristóbal de Cea celebrará o Día Grande da Festa do Pan, que alcanza este ano a 31ª edición. A xornalista e presentadora de televisión Lucía Rodríguez será a pregoeira. Nada en Castro Caldelas e filla de panadeiros, esta xornalista ourensá ten traballado en distintos medios de comunicación, como Onda Cero, Antena 3 Televisión, La Sexta ou ATVG. A festa da exaltación do pan de Cea terá o seu xantar popular este domingo no campo da Saleta. Xa están á venda dispoñibles por 30 euros na Casa do Concello e nos diferentes locais hostaleiros de Cea os tíckets para disfrutala. Ofrecerán empanada, pulpo, carne ao caldeiro, patacas, mel, castañas, requeixo con marmelada, sidra, viños e licores, todo da indicación xeográfica protexida. Esta festa aspira a ser de interese turístico nacional. Pois, bueno, a Festa do Pan pois, é unha edición xa moi elevada, xa todo o mundo sabe máis ou menos en que consiste, e bueno, comenzará ca inauguración dunha exposición da Asociación Fotográfica Potiños do Carballiño sobre o Mosteiro do Seira no edificio multiusos ás 12 horas. A continuación haberá a recepción de autoridades, o pregón que o dará Lucía Rodríguez, que é unha xornalista e presentadora de televisión de Galicia. Despois hai un xantar organizado e varias actuacións musicais de música tradicional e unha orquestra para poñer o fin de festa. E hoxe en día 4 de xullo é o Día Mundial do Libro Electrónico. Seguramente muchos de vosotros leáis libros en dispositivos... Unha iniciativa que fomenta a lectura e a difusión gratuita de contidos digitais baixo a autorización dos dereitos de autor. A celebración deste día ten como obxectivo divulgar a importancia do uso do libro digital, xa que esta modalidade foi en xeral marxinada en eventos dedicados á lectura, como feiras do libro. O proxecto Gutenberg foi unha iniciativa de Michael Hart, creador do e-book, co obxectivo de presentar e difundir o patrimonio cultural mundial. O seu nome provén do famoso impresor alemán Johannes Gutenberg, que inventou a imprenta de tipos móviles no século XV. Y como realmente no se necesita casi energía para esto, la batería de un libro electrónico dura infinitamente más que la de una tablet o un smartphone. En canto á previsión meteorolóxica, para mañá venres seguiremos con estabilidade no Carballiño, 14 graus de mínima e 32 de máxima. Máis calor no Ribeiro, 16 graus de mínima e 36 de máxima. E iso foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou, se prefiren, a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a farmacia de garda para esta fin de semana será de Jesús Fontaíñas Lastra na avenida Castelao número 35. Nos volvemos de novo mañá venres con máis información. Pasen moi boa noite. A Xunta abre hoxe o prazo para que os usuarios descarguen o bono turístico dispoñible de setembro a decembro. O Carballiño acollerá este domingo a 26ª xuntanza de convivencia familiar organizada por Special Olympics. A Agrupación Cultural Avantar celebra a súa gala en homenaxe aos 50 anos dende o seu nacemento. A Festa do Pan de Cea, que se celebra este domingo, ofrece un xantar popular con tíckets á venda.